Malos tempos se aveciñaban no reino de Carallada. Coa chegada da primavera preparábanse as primeiras contendas. Traicións, ameazas, batallas e líos de faldas, guerras polos marcos das terras, misterios e outros improperios. Carallada, o reino máis próspero das Rías Baixas, conquistada e saqueada polas incursións foráneas e extraterrenales a partes iguales, narra e relata a historia de sete reinos en disputa pola pedra calumber. O reino dos paganos, os auténticos aldeanos orixinarios. O protectorado dos caciques, politicuchos de varias estirpes. O reino dos picoletos, os guerreiros do a por ellos oé. O reino dos fachas, malo rayo vos parta. A República Independente de Noalla, os separatistas que queren romper Carallada. A comuna dos perroflautas, hippies pies negros e outros desviados esquerdentos. E o reino das meigas, que habelas hailas, pero que tampouco foi pa tanto, no místico condado de Peralto. E he aquí Carallada, o reino dos reinos, que se preparaba para a batalla das batallas. E con o reino dos perroflautas empezaba a primeira gran batalla, a batalla do carnaval, que por unha bandeira mal feita sempre había lío, trifulca liorta ou guerra. Atendan, atendan, e non se fagan os xordos, que despois sempre é tongo, é tongo, é tongo. Que pague as birras. Reina de Isabel.